Ola a todos neofalantes, hoxe fago un vídeo moi especial e xa vos digo que hai unha cousa aí que me está estresando moitísimo porque dende o último vídeo acabo de poñerme a condición, porque era longuísimo, eran 14 minutos, de que tiña que ir máis ao gran e de que ia facer vídeos en máximo 5 minutos. Así que se xa me estresa soltar as cousas así e dixen que iba a facer esta canle sen editar, agora vou a ter que facer ademais a maiores os vídeos en 5 minutos, só me quedan 4 e medio. Bueno, vale, vou ao tema. Vedesme así nestas pintas porque quixen facer o vídeo agora porque me acabo de pasar unha cousa moi curiosa. Estaba intentando cambiar o gas da miña casa de compañía de unha para outra. E chamaba unha compañía que está afincada en Madrid. A primeira pregunta que lles fixen é mira, non tendrás servicio de atención al cliente en gallego, non? E pasou unha cousa moi curiosa porque a señora ou a rapaza non só me dixo non, senón que o fixo cun riso, do tipo non. E foi moi curioso porque no momento respondinlle bueno, perdoa, faiche gracia e todo o que queras, isto en castelán, faiche gracia todo o que queras, pero que che estou pedindo unha cousa bastante normal, sabes, de a miña lingua, se tes ese servicio. E non, fas ben en preguntarmo, fas ben, perdoa, sí, pero non o temos. Vale, e pareceume super interesante, porque neses 20 segundos pasaron algunhas cousas que eu hai anos non tería pasado e que seguramente moitísimos neofalantes, sobre todo se tes 14 anos, 20 anos ou estás por primeira vez comezando a falar en galego, hai moitos xestos aí neses 20 primeiros segundos que son característicos. Dios, me quedan 3 minutos. Vou ao gran. Teño 3 puntiños, apunteinos, porque senón en 3 minutos é imposible. Vale. A primeira é que probes. Non porque estea unha compañía afincada en Madrid, ti tes que deixar de probar. Xa sabedes que nesta canle me gusta falar máis alá do galego e de ser neofalante, porque en realidade coa excusa de aprender galego estamos facendo un mogollón de crecemento persoal e estamos nos decatando de ata onde temos que levar certas cousas e como temos que empurrar para conseguir falar galego, que ao final é unha cousa moi sinxela. Pero se te estás peleando por falar a túa lingua, a primeira cousa que te diría, incluso se chamas a unha compañía que non sexa de Galicia, é que probes, que estás pedindo unha cousa super lexítima, que te atendan no teu idioma. E que ademais hai moitísimos casos que sí que van a funcionar. Por exemplo, se esta rapaza falase galego, empezaríame a falar directamente. O mellor eu non o sei, pero esta empresa que non ten a página web en galego sí que dá servicio técnico en galego. Ou podeme dicir, mira, eu non falo galego, pero si pareces tan interesado, teño un colega aquí ao lado de Vimianzo que fala galego, pasoche con el, non teño ningún problema. Así que o primeiro é proba, ti sai aí fora e fai esta pregunta, que se queden outros coa versión por defecto, que o mellor non che preguntan porque pensan que a persoa que lle chega é unha persoa media. Dios mío, este tempo me estás asfixiando. Vale, a segunda, non pasa nada se che din que non. Che din que non, bueno, vale, problema seu. Ou xa se me apetece, pois se chega a ser unha cousa definitoria, pois podo cambiar de compañía ou que sea. Pero non tes por que temer a ese non. Porque se non se che ven, pois, mira, non, pero intentei non. E, o sea, asegúrote que todas as veces que probes e que te digan sí, te van a saber tan ben por telo probado que os poucos nons afaite, o sea, a maioría de nons incluso afaite, porque non pasa nada se che din un non, é o que esperabas, bueno, pero mellor atopabas un sí. A última cousiña é que, incluso se che fan un riso como este, de no, non teñas reparo en dicirlle é unha cousa moi normal a que te estou preguntando. Incluso se tes esta presencia de estar tranquilo porque sabes que o que estás pedindo é totalmente normal, non te cabrees, non sexas borde, non hai ningún problema niso, pero podes pedir que simplemente que te respeten. Igual que se chamas e dis, mira, que non sei acender o ordenador, ninguén se debería de reír de nada que di un cliente. Bueno, pois que non teñan servizo técnico non é unha pregunta ridícula. Non existen preguntas ridículas. Existen xente ridícula que non pregunta. Así que pregunta, incluso, pois eso, ten toda a tranquilidade de decir, mira, o que te acabo de preguntar é moi normal, non che rías. Tampouco intuindo que a outra persoa pode ser mala ou pode ter algún problema. Me quedan 10 segundos. Voume estender un pouquechiño, pero as próximas veces o fago. Vale, eso. Tranquilo de ti mismo, que se rín, pois
pois, oes, dille unha cousiña, non asumindo que sexa unha mala persoa, dixo no momento e quedas tan tranquilo. Isto quería dicircho porque moitas veces vemos o galego como unha cousa para sufrila, como que pasar a ser neofalante hai que pasalo, pero estamos en tensión e estamos en complicacións, ou polo menos eu creo que moita xente o viviu así, eu o viví nos meus primeiros anos, é o meu caso, pero ademais tamén escoitei varias historias de outras persoas que o viviron así. Así que, sai aí afora e abre a porta a que te falen en galego, incluso a que te sorprenda positivamente que te falen en galego, e non deixes de intentalo, porque, e como dicía, isto tamén ten esta canle o a viaxe que tes facéndote neofalante, ten unha parte tamén de intentar, de crecemento persoal, de cousas que vas a descubrir, e deixa que te sorprenda en positivo, ¿no? Que o mellor tes unha sorpresa boa, pero para iso hai que intentalo, e para iso hai que tamén saber aceptar ese non, se cho din que non pasa nada, e que tamén, se incluso se alguén se pasa un pouquechiño contigo, que non teñas ningún problema en dicir con todo o aplomo do mundo: pois mira, o que estou pedindo é perfectamente normal. E estou segurísimo, ademais esta rapaza era super riquiña, explicoumo todo perfectamente, que a segunda vez que escoite unha persoa dicindo non tendrás servicio técnico en gallego, pois a súa mente xa non vai pensar nun riso, pero vai pensar nun ostras, pois non, pero xa non é o primeiro que mo pregunta. Nada máis, que saias aí fora e que vexas isto un positivo e que saias a probar, que te vas a levar moitas sorpresas e te vai a gustar moito descubrir cantas veces o mundo está máis disposto a falar galego do que o ti, o mellor, ao principio, pensas con unha mente un pouco pesimista que temos de serie. Así que nada, adiante e a desfrutar aí neofalando. Vémonos nos próximos.